día que tuvimos dúas intensas reunións moi interesantes, todas elas, con rasgos moi emotivos, e co éxito do traballo realizado, non? Ben, unha breve presentación sin currículum e sin nada. A esquerda de todo está Elga, que vai a seguir despois da miña presentación. Interven ela, logo intervirá Gonzalo Rodríguez. Está connosco Luma Gómez, que é a sustituta de Belén, que era Deima Antonio, que era a presidenta da Academia, que vai estar por razóns personais non pode ser aquí, era da representación da Academia, da súa representación da Academia. E, por último, Gonzalo, estaba previsto que era fora Luciano. Luciano, que estaba previsto ao final o orden así, o falado entre eles, e un pouco como vai a quedar o asunto, non? Bueno, eu quería decir unhas palabras previas para que logo falen de teatro que me entende ben desde o mismo, non? Mira, preparei aquí unhas pequenas notas que vou pasar a leelas para ceñirme aos 10 minutos que temos por intervención. Está pensado así, logo, pois, habrá os márgenes que teña que haber, pero do que hai, non? Bueno, eu quería decir que son o presidente actual do Ateneo Ferrolán. Quero dicir que o ateneísmo ten unha longa historia nesta cidade, bastante longa. Ten tamén moitas vicisitudes, como pasando na sociedade, non solamente en Ferrolán, sino no Estado español e en Galicia. O primeiro Ateneo que se montou en Ferrol foi no 1879, estuvo promovido por unha serie de persoaxes intelectuais que consensuaron que Adelino Comerma fose o primeiro presidente, non? Posteriormente a eso, pois xa sabedes das vicisitudes que vos acabo de nombrar, e vou a señalar 3 ou 4 cuestións que moveron estes vaivéns do ateneísmo en Ferrol. Aquí hubo un ateneo sindicalista no ano 1914, que se algo destacou e quedou para a historia foi a participación que se tivo con certo protagonismo nun Congreso pola Paz que había organizado o Ateneo de Xixón. Houbo un Ateneo en Ferrolvello que se estuvo no ano 34 a 36, chegou a ter unha compañía propia ou un grupo propio de teatro que facía representacións, e logo, pasado o tempo, como sabedes, hubo dúas etapas, non? Unha primeira que o Ateneo Ferrolán, este Ateneo, pois recupera a súa laboura unha vez rematada a ditadura de Primo de Rivera, e no ano 36, pois como sabedes, despois do golpe de Estado contra a Segunda República, pois as consecuencias foron de toda índole para toda a sociedade, e sabedes desto exactamente como era, non? Bueno, no ano 76 resurde o movimento ateneística en Ferrol, xa resurde co nome actual de Ateneo Ferrolán, porque tiña matices, non? Dos nomes, e o primer presidente de consenso que houbo no 76 foi Fernando Álvarez Bouza, non? Que, por certo, é un amante do teatro. Bueno, dúas ou tres verbas tamén sobre o tema do teatro. Pois ben, a mí, para falar desto, me dá un pouco de apuro, porque, claro,
aquí en esta mesa son todos profesionales, e máis que profesionales, porque tamén son gestores culturais, directores, tal, en fin, moitas cousas. Entón, eu de teatro pouco, non? Pouco. Pero bueno, aquí está Gonzalo a miña beira, está Paco aquí, que son ateneístas, que foron vocais de teatro no Ateneo Ferrolán, foron artífices dos xoves teatrais. De feito, isto se deu cando se presentaron pola Xunta, pola Caixa Galicia e polo Concello o 30 de xaneiro do 86. E o presidente daquela do Ateneo era Xesús Porta do Vado. Logo, os xoves teatrais arrancaron xa daquela con unha importante axuda do Concello de Ferrol, que chegou a 100.000 pesetas en aquel momento. A primeira representación foi realizada pola compañía Guillever de Vigo, e os convites para esa representación están asinados por Francisco Oti e Gonzalo. Bueno, solamente decirvos que tamén houve antes teatro. No 78 representouse, organizado pola localidade aquel momento de teatro do Ateneo Ferrolán, unha obra de Roberto Vidal Bolaños, Lago da Muco, o señor Lungures, unha obra de traxes con unha compañía de Vigo, con música aparte, en directo. E logo contarvos que o primer convenio de colaboración entre o Concello de Ferrol e o Ateneo de Ferrolán é do 30 de xuño do 96, que foi asinado por Eliseo Cega, que está aí, que era o presidente do Ateneo, e o alcalde en aquel momento, Juan Rouco Blanco. Na súa primeira cláusula, isto ten que ver con isto que vou dicir agora, está referida ás actividades permanentes do Ateneo comprometidos co Concello. E en esas actividades permanentes, a parte da hemeroteca, exposicións e demais, entre a música e o teatro. E con respecto ao teatro, hai un compromiso do mesmo convenio para unha mostra de teatro aficionado, unha guía de teatro, espacios escénicos, grupos de teatro, mostra de teatro infantil, etc. É dicir, que o teatro forma coa hemeroteca o núcleo central do convenio que se fai co Concello de Ferrol. Bueno, a partir do 88, os xoves teatrais teñen unha modificación e se incorpora a música. Entonces, a partir dese momento, non teño máis adiante, pero vou dicir agora. Os xoves teatrais, na súa programación, tiñan programacións de todos os xoves. Todos os xoves, que non é como agora, que se fai unha cuestión ao mes e vamos a ver se somos capaces de cumplir, todos os xoves había xoves teatrais. E cando se iniciou o da música, pois se intercalaban. Seguían sendo actuacións xoves, todos os xoves igual, unha vez música e outro teatro. E así estuvo aí. Bueno, houve tamén un premio de teatro, que isto me recordou Paco outro día, cando estábamos na radio, que se me esquecía dentro da relación de cousas que se habían feito aquí, se me esquecía o do premio. Bueno, de todas maneiras, isto, creo que o que fixo foi, en definitiva, sentar as bases do futuro do teatro en Galicia, xa non só en Ferrol, senón en Galicia. Bueno, se regulou no ano 88, o 2 de xunio, se celebrou aquí no Ateneo o primer congreso, de encontro do teatro profesional de Galicia. Sentou as bases para o regulamento da actividade teatral e algúns dos organismos que hoxe están emanaron das ideas que ali se estableceron. En aqueles se falou de todo, que demandaba a sociedade galega, a lingua galega no teatro, traballar cara a un circuito estable,
o asociacionismo, había cousas que parece mentira que han sido marcado, porque agora estamos, bueno, 50-50, con esa situación, non? E logo tamén quería rematar con dúas cuestións. Unha, creo, bueno, eu me sinto no Riga como presidente do Ateneo, pero tamén como activista, en reivindicar tamén a figura de Carballo Calero como dramaturgo, que ten unha obra bastante extensa, comparado con outros, non? Temos así ao director dun espectáculo de Carballo Calero, precisamente no Torrente da Luz. Acertei. Antonio. Acertei. Bueno, esa mención a Carballo que me interesaba decir, non? E logo, para rematar, que pode ser un tema de discusión hoxe máis que outros momentos, e iso remato de verdade, dúas cuestións sobre o futuro inmediato. Sabedes que hai un documento do Concello de Ferrol que se chama Plan de Cultura do Concello de Ferrol, non? Que é un eufemismo. É dicir, hai un documento sobre cultura que é descritivo das organizacións, entidades e demais que se dedican a actividades culturais no Concello de Ferrol, pero non hai un plan director que estableza o que hai que facer, como hai que facelo, como se definen as cousas, cales son as prioridades, os orzamentos, que son fundamentais, en fin, todas estas cuestións, ¿no? Para ser un plan de cultura de Ferrol, ¿no? Quedan en palabras moi bonitas, quedan moi ben tal, pero non deixe de ser un documento descritivo de canto somos, pero nin siquiera no calendario, porque objetivos moi sinxelos que se establecen aí, pois teñen inicio no ano 2027, é dicir, que ao final o mismo documento vai máis aló da propia legislatura, non? E é un documento que xa foi elaborado no final do mandato pasado, que xa estaba claro que iba a ser para outra xente que gobernase o Concello, e ao mesmo tempo agora nos atopamos pois, con unha situación que estamos a facer o mesmo que antes, non? En definitiva, estamos mencionando algunas fases en condicións de tal, non? E isto é un tema que dá para moita discusión, é máis actual, pero bueno, aquí o deixo aí, non? Nos estuvemos comprometidos aí e estamos comprometidos a seguir colaborando e sumando, non? Para que isto poida llegar a bon fin, non? Eu non me enrollo máis, non sei se me pasei 10 minutos ou non, pero ele non me vai a ganar seguro. Seguro, lo que tengo que xa me precede a fama. Bueno, conste que a mí me dixeron 15, o sea, que teño aí, pero quero decir que, pero si non, pero eu creo que, non sei se, creo que se me escoita, non? Vale, bueno, eu quero empezar unha cousa moi breve que para min ten moito sentido con todo o que ten que ver non só o teatro, sino o que é a cultura en xeral, non? Hai un payaso que se chama Slava Polunin, que traballou moitos anos no Circo do Sol, e dixo algo así: cuanto máis se crea, menos se destruye. No, despois aquí. Vamos. Sí, pero é porque está desactivado. Da igual. Logo é para acabar. Gracias, Gonzalo. Bueno, que di algo así, ¿no? Cuanto más se crea, menos se destruye. Por eso, la cantidad de trabajo creador disminuye la cantidad de la destrucción. Si tú con tu arte, que es creación, has cautivado unas cuantas personas, estas empezarán a levantar el mundo en vez de hundirlo. La cantidad de gente cautivada es la fuerza positiva que aporta la creación. Para mí, desde logo, ese é o sentido da arte, non? A arte como ferramenta de
de comunicación e en relación co outro. E creo que está ben moi en sentido co que vamos falar hoxe, que é teatro e asociacionismos ou acción cultural, non? Ten moito que ver e sobre todo no que ten que ver co teatro amador, non? Porque é un teatro que se fai en colectividade e en relación coa colectividade, non? A mí gustame utilizar moito. Vos importa que me poñan de pé? Non, que me sinto máis cómoda. Me sinto máis cómoda, vou falar. O teatro amador, a mí gustame chamarlle amador porque máis que afeccionado ou amateur, ou non sei, porque amador significa que amas algo, non? Ou alguén, non? Para min ese é o sentido, non? E ese concepto que eu tomo como primordial do significado da palabra, non? Porque implica todo o ser de quen o practica, todo, non? Implica todo. Fago teatro porque amo o teatro, non? E máis nos teatros amadores, non? E como fago teatro amador? Pois o fago en colectividade, en comunidade, como unha ferramenta para comprender o eu e o outro, non? O territorio que habitamos, un compromiso co tempo e falando do tempo no que estamos, non? No que vivimos. O teatro como impulso de transformación social en comunicación, non? Que afasta a individualidade narcisista, esa cousa admirativa que teñen as artes, non? E achegando pensamentos e emocións que nos axudan a entender quen somos e a coñecer quen somos como seres humanos, non? E o significado, digamos, tamén máis primario da palabra, amateur, non? Atende tamén a esa experiencia en si mesma, non? Ao desfrute máis que a un resultado, non? Por iso sigo insistindo en amador, non? Por outra banda, o teatro amador, pois tampouco, como ben sabedes, non procura un beneficio económico, non? Polo que, outra das vantaxes que ten, de certa maneira, pode amosar a súa disconformidade coa estrutura ideolóxica de consumo, tamén, que tamén se fai no profesional, afortunadamente, que tamén. Pero digamos que no teatro amador non implica esa cousa de, bueno, teño que comer, é o meu traballo, entón, non? Hai unha entidade que se chama Escena Amateur, que é a nivel de estatal, non? De toda España, que digamos que é como unha federación de federacións, non? De teatro amador de todo o país, que reúne máis de 400 grupos de teatro amador, e que responden á pregunta de cales son as vantaxes do asociacionismo para o sector, para o teatro amador, non? O asociacionismo aporta unha plusvalía ao teatro amador. Desde o colectivo conseguense vantaxes que en solitario serían máis difíciles de conseguir. Unidos obtense maior capacidade de diálogo ante as distintas administracións, maior participación nos ámbitos públicos e mellor acceso aos recursos económicos. Tamén axuda a reforzar a imaxe ou mensaxe que se quere trasladar á sociedade sobre aquilo que defendemos. Se unifican as canles de difusión, se fan estrategias conxuntas a través da xestión colectiva, se optimizan recursos, non? Etcétera, non? E logo, nesta mesma entrevista, preguntan tamén cal é a chega do teatro amador á sociedade en xeral, e á cultura e ao teatro en particular, non? Que fan as compañías amadoras? Crean público para as artes escénicas, un público que logo acode a salas públicas e privadas e contribúe aos ingresos dos profesionais. Moitas e moitos dos que agora son ou somos profesionais nacimos no teatro amador. Moitas e moitos.
a diferencia do teatro profesional, ten unha función esencial nos procesos de socialización, de recoñecemento recíproco, de uso de códigos comuns, pero non impostos. Os seus grupos son máis homoxéneos porque as expectativas e intereses dos seus membros son similares. Unha homoxeneidade que tamén se dá en relación ao público que ten ao lado, porque vai dirixido ao seu público, ao público local, da súa localidade, non? Tamén se fala desa escasa ou nula atención que as distintas administracións en xeral e a central en particular prestan ao teatro amador, non? As administracións locais, quizáis por estar máis preto da ciudadanía, pois hai unha certa máis implicación, non? Que nas centrais, non? Cada vez, afortunadamente, máis organizacións ou institucións organizan eventos de teatro amador. Tamén, máis grupos atrévense a organizar mostras ou certames, procurando o apoio das administracións ou do propio tecido social. Fixadevos, as comunidades autónomas con máis dinámica alrededor do teatro amador son Cataluña, Galicia e Valencia. Estamos entre as tres que máis alincan. Estas mostras, certames, festivais que existen son os que máis posibilidades ofrecen aos grupos de teatro amador, aos profesionais tamén, para dar a coñecer os espectáculos, non? Bueno, é un pouco polos anos que levo traballando, afortunadamente, no teatro amador, que quero tanto. Teatro amador e asociacionismo van da man, é unha simbiose. Creo que moi necesaria, moi necesaria. Creo que sería moi difícil concebir o movimento do teatro amador sen contemplalo como esa simbiose con outras entidades que acollan, arropen ou financien a súa labor. Digamos que hai como varias fórmulas en esta simbiose, non? Eu, así a bote pronto, que hai, creo que hai como 4 ou 5 fórmulas, digamos. Un grupo amador nace independente e despois se integra nunha entidade ou asociación cultural, veciñal, etc., non? Xa creada previamente, que lle ofrece un espazo onde traballar, un financiamento para o desenvolvemento do traballo, pois como pode ser o caso da miña querida Bartoleta Teatro, que naceu dun obradoiro de teatro municipal do Concello de Ferrol e integrouse na asociación de veciños no Sancheá, desenvolvendo actividades do ano 94 ata 2020, non? Ou os grupos do programa de teatro veciñal do Concello de Ferrol, que recentemente ven de integrarse na Asociación Cultural Foucault Buxán. Outra das fórmulas, creo que pode ser que o grupo amador nace e posteriormente crea unha asociación. Normalmente a fórmula é a asociación cultural para dar peso e continuidade ao proxecto, non? Como é o caso do Maxolo Teatro de Covas, que creou ao pouco de nacer unha asociación cultural para poder darlle continuidade ao seu traballo. Despois, outra fórmula pode ser que nace unha entidade ou unha asociación e nas súas bases está a creación dun ou varios grupos de teatro amador, como é o caso da Asociación Cultural Estudio de Teatro de Maisur, a Asociación Cultural Mas Teatro, a Mas de Ferrol, ou a Asociación Cultural Atobuxo de Melpómene de Narón. Outra das fórmulas é que o grupo amador nace a proposta dunha entidade ou asociación xa creada, como é o caso do grupo da Tenencia Teatro, que desenvolve a súa actividade no local da agrupación instructiva de Camouco. Ou varios dos grupos nacidos ao abeiro do Ateneo Ferrolán, como foi o caso dun deles que dirixía Plan Mendiche. Outra das fórmulas é os grupos amadores integrados en centros de ensino
impulsados ou ben polas AMPAs ou ben polos propios centros, non? Como os grupos de teatro promovidos por Ángeles, Seoane, no Concepción Arenal, ou Fusa Guillén, que tamén estivo un tempo no Concepción Arenal e tamén no Saturnino Montojo, ou o Roberto Leal, no Instituto de Cálido, por exemplo, non? Creo que haberá máis fórmulas, pero creo que esas, digamos, que son as que poden recoller un poquinho todo máis, non? Así, un pouco que, digamos, en resumo xa, para desenvolver a súa actividade, as súas actividades ou un grupo amador, polas súas características, precisa, creo eu, desa simbiose cun colectivo ou entidade que apoie o seu labor, que aporte infraestructuras, financiamento, amparo legal tamén, non? Desde sempre, o tecido social camiña en agradecida simbiose co teatro amador e viceversa. Isto tamén devén en intercambios de actividades entre as asociacións, entidades que enriquecen a súa programación cultural e no nacemento de mostras e certames para visibilizar estes traballos, como a mostra de Domingos a Escena, que leva tantos anos funcionando aquí en Ferrol e que mostra grupos de teatro amador de toda Galicia, non? Que está no Centro Cívico de Caranza, ou Ferrol a Escena, digamos que promove as actuacións dos grupos locais, amadores, nas diferentes asociacións e entidades da zona urbana e rural do concello. Logo están os centros cívicos, como de Canido, de Caranza, de Inferniño, o propio Ateneo, que acollen actuacións, formacións e creacións de grupos de teatro amador. Estes espazos, todos estes espazos son ágoras, onde a veciñanza pode atoparse e compartir momentos lúdicos, socializar, coñecerse e coñecer o patrimonio teatral e dramatúrxico que se fai no seu territorio. E agora quero deixarvos unhas pequenas pílulas, este pequeno vídeo do teatro amador da nosa comarca e que por moitos anos o teatro amador en simbiose coas entidades e cos colectivos. É unha homenaxe, vale? É unha homenaxe. Faltará xente,
Bueno, boa tarde a todos. Eu creo que non me vou a pasar de tempo. En primeiro lugar, quero transmitir que estou moi agradecido por invitarme a participar neste moi merecido homenaxe ao Teatro Estudio de Ferrol, que foi un auténtico referente cultural en Ferrol nos anos 60. En segundo lugar, quero aclarar que, aínda que aparezo como Asociación de Amigos do Teatro Jofre, da que fui fundador e secretario durante bastantes anos, esta asociación, dende, quero remarcalo moi claramente, a nefasta consellería que levou Manuel Reyes Hurtado na legislatura do PP, no que acabou con todo tipo de participación das asociacións culturais na actividade cultural do Concello. Como exemplo máis claro foron a eliminación dos patronatos, concretamente o patronato de música e artes escénicas, o que eso conleva. É dicir, por exemplo, sin ir máis longe, sabedes os problemas da banda de música do patronato. Pois ben, ao non haber ningún tipo de comunicación durante esos anos, esos 4 anos, o que logrou, penso que estaba moi premeditado, non só por ele, sino desde arriba, para eliminar a acción das asociacións, pois o que lograron é eso, que vayas parando, que vayas separando e quede en hibernación, como é o caso que está a Asociación de Espectadores e Amigos do Teatro Jofre en este momento, que simplemente queda aí con unha páxina de Facebook que trata de apoiar aquelas cousas que nos parecen interesantes dentro da programación, por certo, bastante nefasta tamén, do Teatro Jofre. Tamén quero facer, unha vez aclarado isto, tamén quero facer un agradecemento público especial a Francisco Oti polas investigacións que está facendo sobre a actividade teatral de Ferrolterra, que aparecen reflexadas na solapa da portada da publicación que presentará mañá, como é unha investigación sobre a Mostra de Teatro Infantil Xeración Nos no ano 2020, o novo Teatro Galego en Padrío, o Teatro Círculo e Tagallo no 2018, e Dramaturgia de Ferrol, o Grupo Autónomo de Leitura de Obras Galo, tamén no ano 2018. Nos que nestas actividades tamén participei e tiven algo que ver. E que, ademais, por eso de aí o meu agradecimento, sen estas investigacións quedarían, todas estas actividades quedarían no olvido, tanto para a xente como para a historia en xeral. Xa centrándome no tema que é o da acción cultural, en canto a importancia da acción cultural do teatro e das asociacións culturales, vou traer a colación unha reflexión que fixo Fernando Álvarez, o primeiro presidente do Ateneo desta nova etapa, do ano 1976, na que se celebraba os 25 anos do Ateneo.
nunha entrevista nun canal local de televisión, penso que era o canal 29, e nesa entrevista a que lles fixeron ao primeiro presidente e ao presidente actual en aquel momento, a Eliseo Zaera, Eliseo recordará esta entrevista, pois o entrevistador nun momento da entrevista plantexoulles a seguinte pregunta: dado que tanto os concellos como as caixas naquel momento, Caixa Galicia e Caixa Vigo, están facendo programa cultural, xa non serán necesarias as asociacións culturais? A resposta de Fernando Álvarez, como sempre moi pausado e represivo, foi a seguinte: precisamente por iso é que as asociacións culturais son máis necesarias do que as programacións dos concellos, as caixas, porque estas programacións, as dos concellos e as caixas, o único que perseguen é a publicidade. E como todas as campañas, teñen un período de tempo e un fin moi marcado. As asociacións culturais non só teñen que organizar as súas propias actividades, tamén deben de tratar de incidir e participar dentro do posible na vida cultural da cidade. Se a programación do Teatro Jofre, por exemplo, non está sendo a desexable, hai que tratar de incidir onde sexa para que esta mellore. Me recordaba precisamente o presidente o dos xoves teatrais. Vou decir, o mellor nos vai parecer unha barbaridade da importancia que poden ter as asociacións na vida cultural. Eu sempre digo, en plan así moi bruto, o Torrente Ballester débese á actividade da vocalía de teatro do Ateneo de Rolán. Así de claro. Por que digo isto? Chegou ao noso conocimento daquela de que para a recén desamortizada a capela do Hospital de Caridade querían montar un auditorio para o conservatorio. Teño os planos, teño as fichas, as microfichas. E aquelo, bueno, foi a pleno, non se aprobou, en fin, era na primeira legislatura ou a segunda da democracia, un concellal Gonzalo de Llanos, concretamente. E, posteriormente, apareceron os circuitos de teatro da Xunta entre a vocalía que nos concederon unhos, a vocalía de teatro do Ateneo, e tamén logramos a participación naquel momento da Asociación Aula Aberta da Universidade. E entón nos fomos con ese proxecto de xoves teatrais ao Concello, que era concellal Eduardo Prat Molinero. Vamos a falar con él. Eduardo, ya temos este programa, queres participar o Concello? Contestación inmediata: non temos diñeiro, non queremos diñeiro, queremos un local. Non temos local. Sí, tedes un local, a capilla do Hospital de Caridade. Home, non sei que, tal. Por fin, convencímolo, podo dicir, que tuvemos ao concellal
clavando tablas no escenario. É dicir, forramos todas as paredes da capela do hospital, fixéronse unhos... Desescombramos primeiro. Desescombramos primeiro tal, e ali empezou o torrente Ballesteros, cando se comprobou de que efectivamente aquilo podía ter outros usos. Por eso digo que a importancia que poden ter a actividade da asociación é importantísima. E, bueno, xa teñíndonos directamente a homenaxe que estamos brindando ao Teatro Estudio, isto tamén o tiña moi claro o Teatro Estudio. Como podemos ver na crítica que Mario Couceiro fai, tamén, que aparece tamén aquí na publicación de hoxe. En esta crítica, dentro de Mario Couceiro, na prensa local, que non se sabe completamente que xornal era, pois fixo unha crítica como despedida a don Vitorino. O Teatro Estudio puxo en escena dúas obras, Ligazón e Farsa do Mancebo, que casou unha muller brava. Entón, bueno, fai unha serie de críticas e fai o seguinte comentario. Hai moito tempo que Teatro Estudio demostra ata a saciedade que unha agrupación teatral non pode só alimentarse de refachos estivais ou invernais que xeran os saramperos provinciales. Unha agrupación teatral aberta só a actividade intermitente dunha tempada feita de caprichos momentáneos e exclusivamente funcional para que tal ou cal señor ou señorita presuma declamando desde o escenario é cousa morta. Non hai espectáculo máis triste que o dunha agrupación de afeccionados que nace e morre para o divertimento. Nin caricatura máis desprezable que a que adoita resultar de actividades deste tipo. Teatro Estudio, desde o seu nacemento, mercé desde logo ao esforzo e a tenacidade de Alfredo Orsel, non foi xamais unha caricatura. Non se deixou balancear docemente nos brazos do repugnante teatro maioritario que arrastra o mal gusto das xentes, ou serve de forma bastarda o mal gusto que se lle exixe. Nin que eu tampouco nunha forma expresiva excesivamente cerebral, pechada e destinada a 6 ou 7 paisanos preparados. Para o Teatro Estudio, traballou con esforzos sen desmayos, ano tras ano, case na oscuridade, a marxe da publicidade, de bombos e de pratos, e diso que tanto estimula o valor dos que traballan e que chaman dinheiro. O mérito dos componentes de Teatro Estudio é, pois, un mérito que alcanza unha categoría moi alta, sobre todo nunha cidade como a nosa, que parece non estar disposta a apoiar as actividades de tipo cultural na medida que a poboación de demografía máis que regular a egoita producir normalmente. Como veredes, tiña moi claro a importancia da acción cultural. Por a miña parte, nada máis. Isto era un pouco o que tiña que decir contar. Hola.
Eu, primeiro de nada, quería pedir desculpas, porque non estaba previsto que estivera eu hoxe aquí, senón a miña compañeira Inma Antonio, presidenta da Academia Galega de Teatro, e, polo tanto, falarei de recordos un pouco polo aire, despois de ter lido o libro de Paco Oti. Un libro que considero estupendo, que me parece un achado importante que se escriba sobre este tipo de compañías, que se non hai alguén que o recolla, efectivamente, é documentación que se perde. E documentación importantísima desde o punto de vista das novas xeracións, non somente teatrelas, senón xeracións estudiosas, universitarias, etc. Entón, eu son hoxe aquí a representante da Academia. Sobre Teatro Estudio de Ferrol, primeiro de nada dicir que eu estive na última etapa de Teatro Estudio de Ferrol. Fixen un só espectáculo con Teatro Estudio, As Suplicantes de Esquilo, na que participei ao lado de Elina Luaces, que nos acompaña hoxe aquí, e tamén Eduardo Alonso, que era un dos directores. Cando eu estaba no Instituto Femenino, veu alguén por ali, era Eduardo e algunha xente máis que agora non me lembro, de Teatro Estudio, a buscar rapazas que quixeran facer As Suplicantes de Esquilo, dado que era un espectáculo con moitísimas mulleres. Finalmente fomos 4 suplicantes, pero empezamos sendo aproximadamente 10. E logo, por razóns de que unha se cansaba e que ten en conta de que éramos aficionadas de 17 anos, así, é dicir, moi noviñas, non? Entón, algunhas se cansaron, outras non nos deixaban, outras non sei que. Finalmente quedamos de suplicantes, Elina Luaces, Margarita Lodeiro, Vicky Iroa e eu mesma. Estaba tamén Ricardo Verdes, que facía o Rei, Amadeo Torrente, que facía o Rei que traía As Suplicantes, que son unhas mulleres que emigrantes que van a outro país acompañadas dun seu rei, non? Este foi o único espectáculo que eu fixen en Teatro Estudio, pero coñecín a moita da xente que traballou en Teatro Estudio. Coñecín a Alfredo Sec, coñecín a Lolo Linos, coñecín a Lens, a Vicky Taibo, etc. Foi moi importante o traballo en Ferrol desta compañía. Foi moi importante, en primeiro lugar, polo momento sociopolítico, non? Que se vivía naquele momento. E a capacidade que tiveron algúns, en primeiro lugar, o director do Instituto, don Vitorino Núñez, López. Núñez General de la Diputación de Orense. Bueno, pois don Vitorino foi unha persoa comprometidísima coa idea de ter no seu instituto masculino Concepción Arenal unha compañía de teatro aficionado, ou amador, como queramos chamarlo. Empezaron traballando con Alfredo Sec e Lolo Linos, que viña de cando en vez porque vivía en Madrid, pero era unha persoa con moitísima cultura e orientada de algún xeito sobre textos
cousas que se estaban facendo noutros sitios. Hai que ter en conta que o Ferrol dos anos 60, eu participei nos 70, era un Ferrol bastante, no sentido cultural, bastante pobre, non? No sentido teatral. Bastante pobre para ver teatro, sobre todo. Había poucas cousas que ver, se aparecían por aquí, diría mellor, caían por aquí os festivais de España, aquela cousa que facía o Ministerio de Cultura, non? Que venía todos os veráns e traía varios espectáculos clásicos e cousas así. Bueno, pois, contada esta miña relación con Teatro Estudio, dicir que é un exemplo que non estaría demais ter en conta no aspecto de que, por unha banda, traballaban cunha certa continuidade e tamén cun equipo grande que fluctuaba, porque non sempre estaban os mesmos actores, pero sí que sempre era un grupo grande coa mesma xente, non? Daí saíron moitas persoas que fixeron teatro logo despois, teatro profesional, aparte de nos mesmos, pois, Eduardo Puceiro, por exemplo. Entón, creo que foi moi importante esa etapa do teatro estudio. Primeiro, porque trouxeron a Ferrol textos, espectáculos moi novos de autores que por aquel momento en provincias, vou dicir así porque era un pouco como se establecía daquela, non se vían prácticamente nada, porque en festivais de España tampouco os coñía. Acabou de falar Gonzalo de Valle Inclán, de montar Valle Inclán, pero montou Anuil, montou americanos como Thornton Wilder, é dicir, moitísimos textos no seu día moi modernos e bastante pouco coñecidos por outras compañías galegas. É dicir, que tamén nese sentido cultural, a través dos textos e da súa posta en escena, se fixo unha labor importante para o público de Ferrol, non? Que tiña a vantaxe de coñecer e disfrutar dun teatro moito máis novo do que se facía en outros lugares. Traballaban, dicía antes, cunha certa continuidade, é un equipo grande que fluctuaba, pero que sí que sempre eran máis ou menos os mesmos. Isto acontecía porque a compañía tiña unha certa continuidade no traballo amador e non deixaba de facer. Tiña, penso eu, a Ferrol, por unha banda, uns sectores do público moi implicados con eles, parte do comercio tamén se implicaba ofrecéndolles cousas, roupa, mobiliario para escenografías ou cousas así, do comercio ferrolano. Eles tamén devolvían a cambio, digamos, recadaciones das obras de teatro pois para cousas benéficas e todo isto, non? Que sei, Cáritas ou este tipo de asociacións que había na época. É dicir, que cumplían dentro diso tamén unha labor social, creo que bastante importante. E plantexaban de alguna maneira, e creo que sin pensar niso, plantexaban algo que hoxe aínda estamos reclamando, como é a estabilidade, que existan compañías que teñan unha estabilidade na súa cidade, nun teatro, é dicir, que agora chamamos teatros residentes, compañías residentes, que existen en Portugal, en moitos lugares de Europa, municipais, regionais, diversas modalidades
deste tipo de compañías, non? Entón, eles, sen saberlo, estaban dando pasos nese camiño, no camiño de facer uns textos cunha compañía grande coa que traballaban e avanzando uns pasos e indo cara unha dirección que xa en outros sitios se estaba indo, pero aquí non se sabía. Bueno, aquí se sigue indo nesa dirección, cando outros xa chegaron hai 1000 anos, non? Pero, bueno, así estamos. Foi moi importante, como dicía, o apoio e a determinación de Vitorino, de don Vitorino, porque hai que ter en conta que nos anos 60 non era moi doado facer teatro nin en Ferrol nin en Ningures. Era, de feito, bastante complicado. Eu ainda conservo da etapa de Madrid, por exemplo, textos de censura, o sea, pasados pola censura, con cachos quitados que non podíades facer, non? Bueno, era un momento complicado. Ese momento, moitos anos despois, tamén seguiron sendo moi complicado. Así que penso que foi un axado que fixeran esta compañía, que traballaran dese xeito, con esa continuidade, que houbera que nos respaldara cara a autoridade naquel momento bastante difícil de soportar os seus embates, non? E que conseguiran durante moito tempo, moitos anos, manter esa compañía a flote. Logo despois, Alfredo Set, que era un home que sempre quixo ser profesional, chegou un momento en que tivo a sorte de que o chamaron para o teatro español e ali continuou a súa carreira xa como profesional. Como fixemos por outra banda moitos de nós, uns nun sitio e outros nun outro. Pois, nada, celebrar o libro de Pacotti, un placer estar con todos vostedes e ata a próxima vez que nos vexamos. Moitas gracias. Porque eles fixeron co Centro Dramático e con Teatro do Noroeste todo o que se podía facer polo teatro en Galicia, en galego. Eu vos teño visto en Viveiro nos famosos xoves teatrais que já sabedes comadre. É dicir, unhas postas en escena fabulosas, notase que hai traballo, que hai formación, que hai cultura, e igual que vos fixéchedes todo o que se pode facer polo teatro galego de hoxe en día, pois eu teño que sempre mentar algúns dos que se foron lonxe a Barcelona, como Carlos da Pena, que fixeron xiras por Canadá, por México, con teatro clásico, estiveron en Barcelona, en Madrid, traballou con Tamayo, nos estudios UNS, é dicir, xente, unha traxectoria impecable e unha profesionalidade que está lembrada en enciclopedias, en libros de dramaturgia, así que non sei por que sodes tan humildes, porque, claro, eu agora si digo que houve uns 2 ou 3 aniños aí de silencio que hai que documentar, e agora acabome de atopar na rúa unha actriz do ano 69 e díxome, pero si yo trabajé en el teatro estudio, es verdad, no sé si fue el mismo año que se marchó o Sentimiento. Lo que pasa que yo venía con tanta prisa, perdonad que cambié de registro, que no sé si me dijo que habían representado o sombrero de 3 picos o 3 sombreros de copa, no lo sé, pero me va a dar toda esa información dentro de un momento. Entón, hai que rechear esas pequenas lagoas que nos quedan aí do ano 69, 70. Tamén hai que dicir que
que un ano ou dous que se chamou Grupo Grutein, pois saiu xente como Xavier Gutiérrez. Xavier Gutiérrez nace no Concepción Arenal. É dicir, a xente do instituto hoxe, con vos e con tantos como traballaron nas vosas compañías, teñen nome con mayúsculas, nada máis. Que non sexades tan humildes. Bueno, voy a aproveitar os 4 minutos que me quedan. Que os prorrogan, me parece. Bueno, eu vou falar máis desde a parte institucional, pero reconocendo o valor e a importancia das asociacións. De feito, eu, ao principio dos 80, era electricista. E me metín no Ateneo e estaba na vocalía de teatro e tuve a sorte de coñecer a Jaimolas, a Paco, a Gonzalo e liarme con eles. Eu creo que nese momento na miña vida vira unha obra de teatro. Pero eles me meteron o gusanito do teatro. E, bueno, preparamos a capela, desescombramos, caldeamos, clavamos madeiras. Eu vivía na rúa da iglesia, procurábamos que non precisaran ducha os actores e as actrices, porque non tiñamos, pero si había, recordo unha obra de Manquiña que iba de mono, todo, si había que ter ducha, iban a miña casa, que era o que máis perto vivía, non? E de aí me veu a min ou saber do teatro e interesarme polo teatro, e a verdade que me enganchou o teatro, non? E eles foron os meus maestros, nunca viron unha obra de teatro. E por primeira vez estaba axudando a montaxe e me quedaba e veía e me foi enganchando. Tanto é así que no ano 84 é o primeiro traballo que eu fago, xa fai 40 anos, o primeiro traballo que eu fago para o Concello de Narón, o Padroado de Cultura, que en concreto en ese momento se estaba iniciando a mostra de teatro Xeración Nos. O Concello de Narón non tiña ningún técnico de cultura e a mí me chaman para atender, creo que nos correspondían 3 funcións daquela, porque, bueno, era unha historia proporcional, se non era sede, se era sede tiña 7, se non era sede, todos tiñan 2, menos Narón, que era Concello Intermedio, que tiña 3. E ese foi o primeiro traballo que fixen eu para Narón no ano 84, que me enganchou máis. E aí xa decidín deixar de ser electricista, combinaba electricista e cartero, e xa formarme un pouco máis e empezar a traballar nesto. No ano 85 me plantexan a dirección do Padroado da Cultura desde o ano 85, sustitúo en aquel momento a Xaquín Marín, antes que a min foron Silo e Celestino Ledo, que de feito Celestino Ledo entra no ano 81, cando se funda o Padroado, e crea a primeira escola de teatro de Narón. No ano 81 Celestino Ledo, ele era o director do Padroado e director da escola. Entón, estar asociado ao Ateneo levoume aí. Eso levoume a ser director do Padroado da Cultura e hoxe é o que é o Padroado da Cultura. Eu aprendi moito deles dous, e sobre todo moita teoría que despois a base de acerto, erro acerto fomos consolidando, pero unha das cousas que se aprendín deles que non se podía ver o teatro como un feito único e exclusivamente de representar unha obra de teatro ou montar unha obra de teatro, senón que tiña que haber unha visión moito máis aberta do que significa o teatro. Tanto a nivel social, cultural, lingüísticamente, en aquel momento que estábamos empezando a reivindicar a nosa lingua, e en todo o plantexamento de Narón é, en ese momento, un plantexamento moi transversal dentro do teatro. É dicir, non é só xenerar representacións, de feito, en Narón, ata que eu entrei de teatro profesional só no Rueda, unha función, cando se creou o Centro Dramático Galego, que
fixo unha función en la rede, no cine Urimae. Desde aquela, a seguinte, a primeira organicei na eu, e a mes contarei a anécdota que tamén di do compromiso que tiña en aquel momento o alcalde, que era Xoan Gato, e o concelleiro de Cultura, que era Xosé Manuel Blanco, que logo foi o alcalde, o compromiso que tuveron co teatro, porque eu organicei aquela función, Compañía Caritel, dirixida por Manuel Guedo, e a suspendimos por falta de público. Na función, que era o primer traballo que eu facía como director, así serio, estaba o alcalde, o concelleiro, a muller do concelleiro e eu. Non había absolutamente nada en medio de mal, non? Me extraña que non estuve en el libro. Non, pero non estabas ese día, igual estabas polo Caurelo. Pero bueno, estaba claro que había que facer un traballo, non? E tiñamos claro que había. Entonces, desde aí é cando empezamos a organizar, por un lado, as escolas de teatro, entendíamos que tiñamos que facer un traballo de base, había que xenerar público, empezamos a facer as escolas que se perderan, as retomamos, ademais para eso con a inestimable colaboración do que eu creo que foi un dos maiores animadores teatrais de toda a comarca, que é Luís Ramos. De feito, eu foi coa primeira persona que contratei, que colaborei para as escolas de teatro. Non, eso foi Medrano e tal, pero ele foi o primeiro e a verdade que era un gran profesional. Entonces, se traballou, por un lado, o tema de ter unha formación teatral básica a nivel de talleres, non pretendíamos nada máis en aquel momento, e iso acompañado de unha programación estable. Que iso era algo que eu aprendera deles, non? De que non era casual os xoves teatrais. Por que sempre o mismo día? Por que ter un nome? Porque é unha referencia. E a xente ao final ten esa referencia. Os xoves, hoxe hai teatro, non? Entonces, nos fixemos os sábados teatrais con un eslogan que decía, en aquel momento só había unha cadena de televisión e todos os sábados había fútbol. E nos decíamos, os sábados hai algo máis que fútbol, vente ao teatro. Foi a primeira campaña que fixemos para empezar a conseguir público. Despois do gran fracaso da primeira función, a cousa que empezou a funcionar e a propia demanda pois foi posibilitando o que fóramos medrando, non? Pasamos do Urimar, de cine Urimar, que estaba alquilado, no ano 93 ter un auditorio donde por primeira vez xa tiñamos un escenario con unha certa dotación pequena, pero para aqueles tempos era un luxo para as compañías que as compañías de teatro nesa época eran héroes. Cargaban, descargaban as furgonetas, os camións, chegaban, montaban, o hacían absolutamente todo. Entonces, pois nós, dentro desa concepción, primeiro, había unha dotación, segundo, personal contratado. É dicir, empezamos a contratar, que non se veía en ningún sitio, carga e descarga, a finales dos 70, principios dos 90, carga e descarga, e sempre había un técnico para botar unha mão aos técnicos que se atraía a propia compañía, non? E un pouco, claro, dentro de unha institución é fundamental as persoas que dirixen, e dentro de unha institución é fundamental a estabilidade política. Narón ten un proxecto que empezou no ano 85, en serio, digamos, sigue a día de hoxe moito máis grande, moito máis ambicioso, pero porque houve unha estabilidade política, apostouse por unha política cultural determinada e se deixou de que se fixera. É moi importante tamén, eu podo dicilo, nunca, absolutamente nunca, por parte do goberno municipal, tiven ningún tipo de inxerencia para facer a programación. Tiña inxerencias a veces da oposición, sobre todo do PT, que non lles gustaban determinados espectáculos, pero de que eran meus xefes realmente, nunca, é dicir, sempre me deixaron traballar. Eso é moi importante.
a concepción de que tamén ten que haber un responsable contratado, municipal, profesional. Ferrol, sin ir máis lonxe, a técnica que ten o Teatro Jofre é unha empleada de Eulen. E eu digo, cuidado, con todo o respeto para Blanca, que me parece unha boa profesional, ela fai o que pode, pero falamos de concepcións, é dicir, que a responsable do teatro principal desta ciudad seña unha traballadora de unha empresa que fundamentalmente é unha empresa de limpeza, pois, e isto pasa co PP, pero pasou co PSOE, pasou antes, bueno, polo Concello de Ferrol pasou moita xente e leva moitos anos en Brasil, que Eulen que quero decir que é fundamental para que o teatro nunha cidade se promocione, que haxa asociacións, que haxa, por unha estabilidade política, e por outra que os políticos o teñan claro, que non entendan a actividade cultural, e sobre todo centrada no teatro, que é da que falamos, que non o entendan como un nicho de conseguir votos ou un nicho de facerse publicidade. Hai que entender que temos que estar ao servicio da sociedade. É dicir, o teatro, a cultura, é un ben social e é unha obligación das institucións públicas apoiarlo e facilitar tanto desde o propio Concello, desde a propia institución, como das asociacións que teñas ali. Ojalá en Narón hubieran feito, eu teño dito moitas veces a Gonzalo, amigos do Pazo da Cultura, que te aseguro que iban a ter local, iban a ter diñeiro, iban a ter actividade, non iban a ter ningún problema. Porque realmente hai que ser moi miope para si hai unha parte da tua sociedade que quere facer unha cousa, que é unha cousa que está poñendo en valor algo que terías que estar poñendo ti, si xa cho fan e que ainda encima lle pones trabas, pois é increíble, non? Pero bueno, en resumen, ¿no? que a nosa aposta, que foi medrando, foi en facer algo transversal. Empezamos con pouquiños, con os medios que tiñamos, fomos medrando, hoxe coproducimos espectáculos, tanto aquí como en Marlexos. Aquí hai un director e actor de teatro co que coproducimos fai 2 anos, coproducimos a nivel de Estado con Javier Gutiérrez e Carmen Machi. Neste momento estamos en 2 coproduccións con la ciudad de Montevideo, que no verano estive ali, firmamos un convenio na ciudad de Montevideo en Narón, que é curioso, unha ciudad de 2 millóns de habitantes e unha ciudad de 40.000, pero que teñen un concepto de teatro que é de outro mundo. Ali está o Galpón, ali hai moitas historias, Sala Verde, en fin. Pero esa tamén é a filosofía que ten que haber desde unha institución pública, é dicir, abrir o máximo posible e buscar o máximo posible de complicidades. Este tipo de complicidades, por exemplo, que Narón ten agora mesmo a nivel internacional, levaron a que o ano pasado, no mes de outubro, 5 compañías galegas, 3 de teatro, unha de danza contemporánea e outra de circo, foran aos 3 festivales máis importantes que se fan en Colombia. E de aí lle saliu gira, xa estiveron en Brasil, en Uruguai, e probablemente este verán vayan tamén a Argentina e Chile. En fin, ese é o tema de, bueno, e a todo isto, por exemplo, eso vender unha xunta despois. É un traballo de Narón. A nós non nos importa que nos poñen a medalla. Non o que nos importa é que as compañías traballaron, de saliu xira, foron nunhas condicións dignas, cobrando, non porque moitas veces vas a festivales por aí e só por salir e porque te coñezan e por tal, vas nunhas condicións pouco, en fin, dignificantes, non? Entonces, falo de moitas cousas a vez, pero o que quero transmitir é eso, que desde as institucións é fundamental que haxa ese concepto de servicio público, que a cultura é un servicio público, non é un elemento que agora hai eleccións ao saco, se pasan a ser tal, e
E iso é fundamental, e probablemente ese é un dos grandes éxitos de Narón. A verdade é que non preparei moito para vir, levo uns días con moito traballo porque me tiña que ter xubilado e non pude. Pero por cousas... pero bueno, en números, non? Por exemplo, en nestes momentos en lo que é programación, formación teatral, Narón está invertindo 800.000 euros. Nas nosas escolas de teatro neste momento hai alumnos e alumnas da Capela, de Ares, de Cabanas, de Fene, de Ferrol, de Miño, de Mugados, de Narón, de Pontedeume e de San Sadurniño. Temos máis de 200 alumnas, máis de 200 alumnas e alumnos dentro das escolas. E gozan de moi boa saúde, funcionan estupendamente. Narón en este momento ten 17 monitores contratados, monitores teatrales, é dicir que non só se fan actividades, sino que xeneramos traballo, porque a cultura xenera moito traballo. O Pazo da Cultura, nestes momentos, bueno, o Padroado, non o Pado, o Padroado da Cultura, nestes momentos dá traballo a 87 personas. Non vos pensedes que hai moitas empresas na comarca que teñan tantos traballadores, as hai, evidentemente, pero quer dicir, unha empresa de 87 personas, e iso é a cultura, porque tamén hai que ter esa visión da cultura. A cultura xenera diñeiro, xenera riqueza, e iso é fundamental. E, bueno, supoño que agora habrá un diálogo, se queres preguntar algo, moitas gracias, e felicitar a Ateneo e a Paco por esta iniciativa. A ver, cando dixo Gonzalo de Fernando Álvarez Bouza a necesidade das asociacións culturais non é que sexan necesarias, que son imprescindibles. Pero iba a decir, o pasa que Luciano se explicou bastante ben, iba a decir que tamén é imprescindible o apoio das institucións. A Xunta, a Diputación e sobre todo os concellos, que é o que temos máis cercano. Cando aquele final dos anos 90 e principio 2001, 2002, que eu levaba aquí a vocalidade de teatro e organizamos os xoves teatrais, mentras en Narón o teatro era, como decía Luciano, todos os sábados, no mesmo lugar, á mesma hora, e íamos ali, o grupo de Bartoleta os sábados, e íamos, pero en pleno, ao teatro Narón sin saber moitas veces nin que obra traía. Había teatro. Pois aqueles xoves teatrais de aquí, a pesar de que o Concello daba moitas facilidades en algunos sentidos, levaba unha relación de grupos que quería traer coas datas, e Couce Fraguera, que era de dereitas, además, firmaba ali, pagaban e Santas Pascuas, e non cuestionaba absolutamente nada. Mira, te vou dar un dato. Sendo Couce Varela Concelleiro de Cultura, durante 3 semestres perdeu 30.000 euros da Agadic para o circuito, para a Rede Galega de Teatro, simplemente porque había demasiado teatro en galego e iso non lle interesa. Claro, 3 semestres sin solicitar, que é simplemente cubrir no ordenador unha... A primeira cosa que dixo, cando entrou de concelleiro, foi que el quería música, teatro non quería. Pero logo se adaptaba, aquilo que programamos, con aquela subvención que había, pois iba facendo. Pero que pasaba? Que un día era na Capela do Torrente, outro día era no Lestonán Caranza, outro día non se podía facer, se desconvocaba. Outro día en outro local. Entón a xente andaba, non había unha confirmación. Cando tiñas xa varios xoves que eran no Torrente, aquelo viña a xente, non había tampouco os medios de convocatoria digitais que temos agora, non? O Díaz estaba calandrado, un día eu estaba acongojado de todo, porque estaban os 3 pasillos cheos de xente sentada no chan, mirando a obra. E a mí, por vista da obra, dixi, bueno, se pasa aquí algo ahora, que pasa? Tremendo, non? Pero pasábamos dese día a ir ao Lestoná, viña a Cheve, que non parece que era, a mediodía avisou que non podían vir, que non sei que problema había, e veu Kiko Cadaval para facer un monólogo. Éramos
3, contando a Kiko. O sea que, quero decir que o apoio da administración é fundamental, non? E para rematar eu, pois, decir que é unha sorte ter aquí polo menos a 4 persoas do antigo teatro estudio, que está Vicky, que está Lina, que está Luma, e que está Eduardo. Eu pido un aplauso para... Antes de nada, vale, quero agradecer 3 cousas. Unha cousa e 2 persoas. 2 persoas sería a Ángeles, que foi unha das persoas que me meteu ese gusanillo do teatro no corpo. Eu era moi estudiante, non? A maioría das clases non iba, pero eu non aprendía porque, non sei, tiña iso que se facía querer máis, non? A outra persoa que quero agradecer a ela, non? Porque traballar con ela día a día, o que fai polo teatro amador impresionante. E despois outra cousa que quero agradecer, que é algo que non sabía, son eses maravillosos xoves teatrais que viví semana tras semana e que non sabía de onde viña eu, non? A pregunta que tiña era, porque eu vivo todas as semanas, non? A importancia da muller dentro do teatro amador, neses orixes do teatro estudio, pois me gustaría saber que importancia tiña a figura desas mulleres, que tan importantes son hoxe en día no teatro amador, porque eu que o vivo día a día vexo que sen mulleres non hai teatro amador. Porque normalmente me atopo rodeado de mulleres, eu son o único home, entón, quería saber que importancia. Había mulleres moi importantes no teatro estudo, tíos. Vicky, tú, ¿cuántas compañeras recuerdas de tu tiempo? Maravillosas. Magníficas. Necha Díaz. Isabel Nores, Mari Carmen Bernal, esta Laura era la cabeza de todo allí, que era magnífica. Esto que más, pero mucha gente. Clara King, Lolo Sandino también. Lolo Sandino, la hermana. Pero gente muy importante, caramba. Sin duda. Curiosamente, poder leerlo, precisamente aparece no libro unha das cousas que a mí me chamou a atención nun momento determinado. Perdona, es que oigo fatal. Un momento determinado. Micro que no oye, Vicky. Te digo que unha das cousas que me chamou a atención do que aparece no libro é que nun momento determinado o teatro estudio tuvo que buscar mulleres porque tiña moitos homes, cousa que hoxe, como moi ben estás certificando, é xusto ao revés. É dicir, o problema é que non hai homes dentro do teatro amador. É dicir, foi unha das cousas que me chamou a atención do libro, non? Mira, te vou a dar un dato por si te interesa. Nas nosas escolas, por exemplo, no que é nos obradoiros, as mulleres son o 73% das alumnas, e os homes o 27%. E no que é na Escola de Formación de Actores e Actrices, as mulleres son o 51%. Pedido a palabra. Mira, con respecto a tu análisis del teatro en el Ateneo, quería apuntarte nada más con una cosilla. En el año 80, estando todavía empezando las obras de este edificio, que se nos habían pedido en Bercario, en aquel momento hubo un homenaje, entre otros, a Rafael Dieste. Y en ese homenaje a Rafael Dieste se hizo una representación, creo que la única que se hizo nunca, de su obra O Cabaliño de Ajedrez. Y lo había montado una profesora del instituto masculino que se llamaba Eva Ocampos. Luego se fue el femenino.
La mujer el femenino. Aí foi o primeiro de Arrabal. Eva Campo do Instituto Eva Campo, que hai Eva Campo E Eva Campo. e Eva Ocampo. Pero a que o motor foi Eva Campo. Campo. Eva Ocampo. Eva Campo. Sin o. Non é a muller de La mujer de Fox. Eva Campo. Estaba conmigo en el departamento. Sí, sí. Pero era Eva Campo. Eva Ocampo, ¿no? Y como no teníamos local, se había celebrado en el Instituto Masculino, ¿no? Tanto el homenaje como la escenificación de esta obra, ¿no? Eso para... y por otro lado, querría hacer aquí un homenaje a don Vitorino, ¿no? Y por lo menos dar una fecha fija y verdadera de cuando Vitorino se fue de Ferrol. Decías tú, Luma, que en el año 70 Vitorino no estaba en Ferrol en el año 70. Vitorino se marchó de Ferrol en el año 67. Curso 67 se fue de Ferrol. Y esto lo puedo decir con total claridad porque resulta que en el año 66 yo había terminado la carrera y me había contratado como profesor interino gratuito. Una figura que no se sabía lo que existiese. Y en el mes de diciembre del año 66, don Vitorino, viniendo de vacaciones, navidades, de Madrid, de Salamanca para aquí, atropella a un hombre en Betanzos, entra en una depresión total y echa a mano del interino gratuito para que acabe el curso sustituyéndolo a él. Y así empecé yo, en la docencia en el Instituto Masculino en el año 66. Al año siguiente se marcha Vitorino, trasladada a Salamanca por cuestiones de salud y porque ya no aguantaba más el tema, y entonces desde el año 1967, mes de septiembre que empieza el curso, el Vitorino está ya en Salamanca y vive. Le sustituye Bravo y no tiene interés ninguno en ninguna de las cosas que estén relacionadas con el teatro estudio y con otra de Pero las viene un grandes compañero obras. tuyo que es Fernando Borlán, que también sí, de acá que sí. Y en ese momento deja todo, no solamente el teatro estudio, por eso supongo yo que a partir de ese momento el teatro estudio tiene una autonomía independiente a la tutela que hasta entonces podía haber tenido de Vitorino, sino que ya es la propia estructura del teatro estudio la que empieza a funcionar de una manera más o menos autónoma y no tiene ya nada que ver con Vitorino ni con el instituto, porque ya digo que Bravo no tenía el más mínimo interés en ese tema, como no lo tenía tampoco en mantener la asociación de exalumnos del Instituto Femenino, que en ese momento la deja en manos de dos interinos, uno de ellos era yo, para que hiciésemos lo que pudiésemos sin tener un duro, sin tener nada de nada, ¿no? Por eso era lo que quería decir. Sí. No, estaba aquella rapata... Ah, sí. Perdón, ¿eh? Nada, se debe otra vez con mucho gusto. Eu vou ser moi breve, solamente agradecer este teatro a las cosas que intervino, decir que eu son unha reciente aprendiz de todo isto, son unha ilusionada e reciente aprendiz de todo isto, por lo tanto, se
pero o que sí me gustaría é reivindicar na línea que dixo o compañeiro Xil, reivindicar pois o que desde logo últimamente, penso que desde fai anos facemos moitas mulleres así anónimas que facemos cosas, non? Porque é verdad que non é só que vayamos a teatro, é que viaxamos en grupo, temos viaxes culturales en grupo, os hombres non teñen tanto, non sei por qué, facemos pintura en caixa de colillos, acuallín, o que sea, pero encima traballamos e facemos o resto das cosas tamén, non? E vexo que aquí, por exemplo, as dúas mulleres que estiveron falando aquí, que foron todos intelectuales e dixestes cosas interesantes, pero as mulleres falaron de cosas como teatro amador, emocións, transformación, colectividade, dificultades da época dos anos 60, futuro, liberdade para ser contestatario a través das actividades teatrales, e me parece interesantísimo o que dixestes. Moito máis interesante, sesión, que hai de facer, pero moito máis interesante me parece del sol. Moitas felicidades ás dúas. ¿Ya? ¿Me toca? Va. Quería incidir de nuevo en... Yo fui testigo de lo que acaba de contar el alumno en aquel momento en el instituto. Y don Vitorino efectivamente ya no estaba, ya estaba hablando, efectivamente. Y solo Borlán de los profesores se le interesaba el teatro. Solo a Borlán. Pero yo quería incidir que en esa época el plantel de actrices aficionadas era enorme y de una calidad enorme. Aquí el ejemplo vivo. Pero mi pregunta es que aquellas magníficas actrices, muy pocas llegaron a profesionalizarse y a pisar las tablas de importantes teatros y salir a la palestra del Teatro Nacional. Solo Luma, que yo sepa, y poco más. Elina también. Elina, sí. Pero, que por cierto, hacía muchísimos años que no la veía, pero de aquella época la recuerdo con mucho afecto. Y cubría yo, como joven periodista, vuestras actividades de los últimos coletazos del Teatro Estudio de la mano de Eduardo y de Borlán, que cuando pusiste las suplicantes y tal. Pero mi pregunta es, ¿tú por qué crees que solamente un par de vosotras llegasteis a profesionalizar? Llamémoslo así. É difícil de saber. É difícil de saber. Sí, é difícil de saber porque primeiro partimos dunha cuestión personal de tomar unha decisión de seguir despois do aficionado, de que te colleu tanto o teatro que xa queres continuar, queres ver, queres aprender, queres non sei que. Entón, pois, esa é unha decisión. Outras de Teatro Estudio, pois, non sei, lembro unha cousa que conta moi simpática Paco no libro, que é a despedida de Laura Landeira, que se despide da compañía, pois porque vai casar. Entón, parece unha razón tan importante como calquera outra, porque é a decisión dela, a que quixo tomar, a que tomou. Entón, claro, como aí hai unha parte personal moi forte, non sabería dicir, porque daqui da comarca me estaba recordando Luciano, está tamén Mabel Rivera, que tamén traballou moitísimo, profesionalmente, todo isto, non? Bueno, a verdade é que non sabería moi ben dicir por que pasou isto. Dicir tamén que si é certo o que ti dis, que foi, despois de Vitorino, foi Fernando Borlán, que se encargou de retomar o testigo, que foi cando fixemos as suplicantes.
O certo é que volvín velo máis adiante, el marchara do Instituto de Ferrol, non sei se lembras, estando en Madrid, no Teatro María Guerrero con Valle Inclán, apareceu por ali a vernos Fernando Berlán, que, bueno, se acordaba de nós e todo iso, e veu por ali a ver o espectáculo e a saudar. Vivía no Escorial, creo recordar, e seguía facendo teatro, supoño que unha compañía do seu instituto. Así que él tamén continuou, aficionado, pero continuou. Terminou en Guadalajara sendo un animador cultural que se murió hace 4 años. Ah, sí, eso sí que non lo sabía. Respecto ao que se está falando, eu aterricei en Ferrol a finales do 67 e comecei a facer teatro xa en finales do 67 e logo do 68, 69 e tal. E efectivamente, no instituto non estaba Vitorino, pero eu que coñecín inmediatamente porque quería facer teatro a Alfredo Set constantemente nomeaba a Vitorino, porque como decía Vitorino, o sea, estaba presente que a veces él le decía: joder, ¿qué quiere que ese señor no coñece de nada? Porque estaba totalmente presente na cuestión. Por tanto, continuou, ainda que non estaba, o seu espírito continuou, porque Alfredo o nomeaba constantemente e, ademais, con unha admiración, o falaba das cousas que eu tuve, con unha admiración enorme dunha persona que estivo con ela facía nada, meses, por así decirlo. A mí eso chamoume moito a atención, esa admiración tan en certa medida, de alumno, de recoller o legado intelectual, o posicionamento intelectual de Vitorino, que eu non coñecín nada. E logo sobre as mulleres, a mí sí que eu era moi novo, tiña 19 anos cando cheguei, pero sí me chamou moito a atención e nunca descubrí, ainda que sospeitei, exactamente cal era a influencia que eu entendí xa en aquel momento enorme de Lolo Linos no pensamento teatral, ético e estético de Alfredo Set e, por tanto, de Teatro Estudio, ou de Teatro Estudio que eu me atopei cando chegamos aquí, ¿no? Falando das mulleres, pois eu creo que el Teatro Estudio, por lo menos desde a miña perspectiva, Lolo Linos era unha clave fundamental. De certo, Alfredo Set non tomaba ninguna decisión importante sin consultar con ela. Eso estaba clarísimo. Sin embargo, Lolo Linos nunca quiso actuar, nunca fixo teatro. A única persona que conseguiu que Lolo Linos actuara fun eu, que está na película que o sábado se proxectará facendo un papel. Foi a única persona que conseguiu que Lolo Linos fixera un papel de actriz, porque dime conta enseguida que para mandar el Teatro Estudio había que ser moi amigo de Lolo Linos. E enseguida fixenme amigo e compartí con ela as miñas necesidades artísticas. No sé si me vais a cobrar mucho por repetirme, pero bueno. Pero empiezo por los Lololinos, es que los Lololinos era una persona con muchísimas vivencias, con mucho mundo recorrido, estaba casada con un libanés, estuvo allá en Beirut de corresponsal de la revista Bazán, escribía, y estaba muy relacionada con mucha gente importante, además había tenido una cercanía al régimen, y entonces pues estaba relacionada con mucha gente. Y después don Vitorino, aún teniendo en cuenta lo que decía Ángel Tejero, claro, es el final de la depresión por el accidente, también tuvo otro suceso que le marcó un poco. Al final de estar aquí, pues resulta que lo llama la Guardia Civil que se presente en el cuartel allí, que le van a tomar declaración por injurias a la Benemérita, que era por una obra o por un recital de poesía de Federico García Lorca, ¿no? Que
allí se insultaba la Guardia Civil y fue cuando Manuel Arévalo, que era el profesor de matemáticas, pero era comandante de artillería y entonces pues fue a acompañarlo y decirles que no era ese el tema, pero él quedó bastante aterrorizado y parece ser. Y tenía para Arévalo. Muy ben. A mí me gustaría renderlle tributo, quero me refiero a Pacote, principalmente, a un grupo de xente que traballaba nos barrios, aquilo do teatro estudio. Entonces era un teatro de barrio, porque o teatro de escola, iso era moi interesante, pero era moi fugaz. Logo íbanse, en cambio, o teatro de barrio, que apenas foi conocido, pero non sei como unha serie de xente, e iso persistía, aparte de que facía un público que había unha educación teatral, igual que non é igual un público do fútbol que un público do tenis ou un público de... houve unha temporada super breve, e aí eu recordo moito, porque eu fui da mesma prefecto, cando me achei un grupo de teatro a mancomunidade, teatro da mancomunidade, non? Entón aí houve toda unha serie que hoxe das asociacións de veciños, e iso foi tremendamente interesante a nivel de variado. No centro de Ferrol, bueno, non se podían fazer moitas cousas, pero a gran vida de Ferrol, saber máis os que falaban ya das Banas, todo eso, estuvo nas periferias de Ferrol. Santa Mariña, das Vicales, San Mateus, desas parroquias, houve unha temporada, claro, iso, hoxe quizá non hai memoria disso, pero hai xente que traballou moito, creouse un público federal, unha educación general, e logo ligado moito ao mundo da psicología e da pedagogía. Axudarlle ás persoas, aos rapaces e aos nenos que mellor non tiñan moita outra oportunidade de carearse consigo mismo, con a súa propia personalidade, non traballar os medos, sobre todo o medo ficticio, que nos fai tanto daño. Eu, nese sentido, que non está moi documentado, pero creo que foi sumamente interesante. Hai por aí todavía xente que pode, se algún día se fixera algo nese sentido, todavía reconozco un pouco de todavía, que podíamos ter unha apertura e decir, bueno, pues isto foi un xermolo de algo que se fixo de divulgación. Non sei se ven ao conto para isto, non? Pero... Totalmente de acuerdo contigo. Lo que pasa es que no hay fuentes. No se ha publicado la prensa. Non, porque non tiñamos grupos de medios, non había internet. Todos os días con aquelas regletas que había anuncios, aquelas regletas que tiñas que copiar un lápiz e facer o anuncio como se queda teatro estudios, claro, despois no meu caso concreto influou muchísimo o teatro pobre de Brutos. Esa obra para min é un pouco como para min, non digo xa eu sei que hai moitos máis teatro, moitos máis teóricos e todo eso, pero para min foi fundamental porque me quedei co esquema fundamental do teatro. Que facía falta unha pedra que te leva un pouco sobre o público e non o actor. E o actor, e o falaba antes da pedagogía, da psicología, da transformación da persoa, dos valores, de non dizer medo a xente, de mirar, de xogar ao teatro. Iso creo que crea demanda. Perdón, se non me va. Yo quería decir que la única fuente es que lo vivió como tú. Esta es la única fuente que si tienes algo de... Mira, hai... O que pasa é que o que nos ocupa aquí era fundamentalmente en relación ao teatro estudio, ás asociacións e tal, pero aí hai todo un campo para estudiar. Eu te podo poner dous exemplos en Narón que están documentados. Na Pombiña, en Pedroso, que se sepa aí desde 1912 teatro. En Castro desde 1927. E é curioso que a fórmula que no franquismo se daba para poder ter un local social, que era o tal, era os teleclubs. Que en teoría iban máis centrados no cine, pero os veciños se centraban máis no teatro. E tanto é así que tanto o teleclub de Castro como o teleclub de Pedroso, a parte máis principal do espacio era un escenario. Porque a xente facía teatro. Eran zonas rurales, non era o que agora, había de aquí, de Ferrol, era
eso, a aldea, non? Pero hai un teatro rural moi interesante e con moita historia en toda a comarca, e en Ferrol tamén, e en Ferrol tamén, dentro do que agora é Ferrol, que antigamente non o era, pero tal, pero en Serantes hai tamén historias de teatro. Os amigos da paisaxe da área dos Seixos, tamén. Nos anos 20 facían teatro. O propio Torrente Ballester falaba desas Paco, toma nota, facían as parroquias para recaudar para e tal, e que se facían pezas e que se xuntaban con sedantías, os formados, o hotel, tal, que se xuntaban e tal, e Serantes, que facían aí, porque ali estaba o... Entonces, a nivel popular, influiu moito o meu mestre de escola, foi o mellor profesor que tuvo nos distintos semestres que pasei. Pois, foi os Nadales, o Antroido e os Mallos foron tremendamente creativos, fundamentales e básicos. E creo que isto tamén veo a mí. Pero era moi extendida e tremendamente creativa. Hai as cousas recollidas, non? Os libros, muitas veces non sabemos a onde mandamos. Tiño unha biblioteca de cousas que hoxe non sei directamente sobre teatro, que non sei. A min. Claro, é que ese tipo de actividades eran un escape social como era o teatro. Eran polas poucas vías que se podían facer críticas ao poder. O teatro facía crítica ao poder e por iso era temido e moitas veces moi marcado, moi controlado. Os mallos era outra... Bueno, de feito, os mallos estiveron prohibidos no franquismo. E os primeiros que os prohibiron, porque os mallos teñen unha historia... os reis católicos foron os primeiros que prohibiron os mallos, que xa se facían daquela. Era como te malo mellor dos apropios. Pero era, por eso, porque era un escape social de crítica, de tal... E por eso o teatro tamén estaba tan marcado, non? Os teleclubs nacían máis, en teoría, con unha historia de proxección de cine, que era algo moito máis controlado, porque era algo que non podían facer os veciños, xa había feito nunha bobina. Pero os veciños e os teleclubs realmente os reconvertiron, sobre todo na zona rural, en teatros. E todos os teleclubs, se realmente era para proxectar, con unha pantalla chegaba, pero non, tiñan escenario todos. Por qué? Porque era a vía de escape que se... Bueno, porque viñan de salas de baile tamén, moitos deles, non? Moitos viñan de salas de baile tamén. Bueno, son as 21 horas 0, non sei tanto, perdón, unha última quería usar. É tan difícil xuntar a tres actrices do Teatro Estudio e a un director que a mí gustaríame facer unha fotografía con Elina, con Vicky, con Eduardo e con Luma, porque non sei para la posteridad. ¿Qué curso es la función? Aquí. Bueno, de todas maneiras, mañá se presenta o libro de Paco a 7 da tarde para todos aqueles que irades asistir. Hola, soy Ramón, muy periodista.